eran perseguidas pola súa religión, decidiron embarcarse no Mayflower e viaxar ata o Novo Mundo para que non os encarcelasen. Este grupo de persoas reciben o nome de Greenwood Fathers E traduciron foi moi difícil. O mal tempo e as tormentas fixeron que a viaxe durase máis do previsto e que se desviase do seu destino. chegaron a Massachusetts, Nova Inglaterra, como aínda se coñece esta parte de Estados Unidos, en novembro. Non lles deu tempo a cultivar comida para o inverno nin a construir moitas casas, polo que comezaron a morrer de enfermidades e de fame. Os indios da tribu Wampanoag que vivían ali decidiron axudalos, ensináronlles a cazar e pescar animais que vivían ali e que eran descoñecidos para os forasteiros. Tamén lles ensinaron a plantar millo, cabazas e outros produtos típicos e a facer as casas de madeira. Así foi como os Greenwood Fathers conseguiron sobrevivir. Ao ano seguinte, en 1621, despois de recoller unha boa colleita, os novos habitantes decidiron